Perderon o medo á pantalla. É que nin tocaron teclado nunca. E che digo que me valeu a vida. Parecíame que non estaba ao alcance. A que era unha cousa super difícil para mí. O medo a introducirse no universo das tablets e a usar máis alo das chamadas os móviles de agora, os coñecidos como teléfonos intelixentes ou smartphones. Uso cos meus sobrinhos, con amigas que me mandan fotografías dos seus netos e las mando eu a elas, esas cousas. Agora non se poden imaginar as súas vidas sen estes dispositivos. Non uso machaco. Machaco. Pois mira, comunícome con un primo que teño no estranxeiro, que as miñas amistades, e despois persoas que me pediron amistad, que ainda non estaba xa moito en quen eran, pois relacionarme con elas, e iso valeume moito. Fixen algúns de internet, fixen aquí tamén de tablet, de memoria, bueno, empezando un pouquiño casi todos. Aprenderon a sacarlles partido aquí, no Lugo da Fundación TIC, o Centro de Innovación Social único en Galicia, financiado 80% con fondos europeos. E todo dun xeito divertido, sinxelo e rápido. Viñamos tamén a xogar co corpo, como se dice, a mente en forma. Esas cousas tamén son interesantes, ter a mente en forma. Os antigos alumnos dos cursos para maiores do Inlugo recibiron este mércores na sede do centro os diplomas acreditativos da man do presidente da TIC, a quen, como mostra do aprendido, pedíronlle facer este selfie de grupo para compartir este momento no Facebook. Foi durante a presentación da nova tempada para o curso 2014-2015. Que van a familiarizarse ca utilización de internet, ca utilización das redes sociales, o Facebook, en definitiva, cousas que hasta fai ben pouco lles parecían uns artefactos extraños que solamente eran familiares para os máis novos das familias, non? E sobre todo porque esa saída fora das redes sociales tamén lles producía soidade e aislamiento, non? Por tanto, nese sentido, eu creo que esta iniciativa, esta terceira temporada dos cursos en Lugo, vai a ser o mismo éxito. Escolli un novo curso que non sei se é apto para min ou se son eu apta para el, pero que me interesaría este. Taller de ejercicios mentales coordenador. Quizás isto é demasiado para min, pero hei de probar se me admiten. Mais oferta formativa, 13 cursos e 7 obradoiros e unha novidade. O centro habilita un novo servizo co que os participantes poderán resolver calquera dúbida. O horario destas titorías será os xoves pola mañá e os martes pola tarde. Para min é importante porque, claro, hai cousas que non entendo. Máis de 750 maiores beneficiáronse desta formación gratuita que recibiu preto do dobre de solicitudes. Se non queres quedar fora, podes inscribirte desde este mesmo venres no teléfono 982 225 186 ou na páxina web da Deputación o enderezo que se mostra na pantalla. As prazas están limitadas a 224.